A Mancomunidade de Concellos do Carballiño pon en marcha un servizo de atención psicolóxica aos máis pequenos da casa. A Mancomunidade, a través do Servizo de Atención Temperá, pon este dispositivo en funcionamento para todos aqueles nenos e nenas e as súas familias que pola situación do COVID-19 o necesiten. O dispositivo conta cun sistema de atención psicolóxica dirixido ao manexo do estrés e malestar derivado das experiencias xeradas por a exposición á pandemia que estamos a vivir e as súas consecuencias. Está dirixido especialmente á poboación infantil entre 0 e 6 anos por consideralos especialmente vulnerables o poder ter familiares falecidos, enfermos ou intervindo en primeira fila nesta crise sanitaria. En definitiva, este servizo vai dirixido para todos aqueles que vexan que os seus menores ou eles mesmos están a vivir unha situación que lles provoca ansiedade e estrés. O teléfono de contacto para poder falar con estes especialistas é o 671 635 183.